Nos paramos ahí para que tengáis. A ver, escucha, venimos la vuelta. Buenas tardes, compañeros, amigos todos, ciudadanos, los que estáis aquí. Agradecer a vosa participación. Para nos, que estedes aquí os é moi importante, non só pola forza que nos dá a hora de dar a coñecer as nosas reivindicacións, senón tamén emocional. Nos axuda a manternos firmes na defensa do servizo. Levamos uns anos moi duros. Se nos castiga maltratando un dos piares máis importantes da nosa vida, o noso traballo. Traballo exercido dende a vocación e a profesionalidade. Ser bombeiro non é un exercicio que se exerza sen máis. A nosa razón de ser son as persoas como a vos, os vosos seres queridos e as vosas pertenzas. Poder axudar ás persoas que están en perigo e o noso leitmotiv, que aporta unha satisfacción difícil de esquecer, e vivenzas e azos de por vida, a vocación, o respeto pola profesión, por vos. Todo isto fixo que soportáramos mentiras,
descalificacións e situacións dentro do servicio inasumíveis. Pusemos o foco sobre as situacións máis graves e vergoñentas, mas o noso día a día ten sido unha morea de despropósitos difíciles de comprender. Non só dende o punto de vista técnico, sino tamén dende o propio sentido común. Miramos como nos diriximos cara a un abismo sen posibilidade de levar unha corda de seguro, empurrados cara a un lugar onde nin a nosa seguridade, nin a vosa, nin as vosas familias está garantida. Levamos moitos anos así, podemos decir que en situación límite dende o 2018. E vos estaredes preguntando como pode ser que pasase tanto tempo e que puidéramos chegar ata aquí sen sufrir un desenlace tan dramático como acaecido o sábado pasado. Amigos aquí presentes, todo este tempo tivemos a sorte do noso lado. Foron moitas as ocasións en que a morte pasou desguello. A sorte, como todo nesta vida, vai e ven. E por desgraza, despois de tantos anos de cara, esta vez deu nos as costas. Sorte é sinónimo de casualidade, pero se a sorte engadímolle unha causalidade, reflexionemos sobre isto. A sorte alimentase de traballo, estudo, reflexión, toma de conciencia, mentres que a mala sorte adoita a beber na fonte do desleixo, da mala xestión, da falta de empatía e do abandono. Polo que quizáis debamos poñer o foco sobre cuestións máis mundanais, como as relativas á xestión dos servicios públicos municipais. Hoxe xa non estamos dispostos a que a sorte sexa nosa aliada. Benvida sexa. Aspiramos a máis. Hoxe exiximos que os responsables políticos e técnicos fagan o seu traballo. Que incrementen o persoal de bombeiros en función ás necesidades da cidade e ás circunstancias propias dunha metrópole de tamaño medio e profundamente industrializada. Que resolvan todas as necesidades do servicio para que de novo podamos vestir os uniformes con orgullo. Sen parches e sen chantaxes a xeito de facer máis e máis e máis horas extras ou ideas peregrinas similares. Abel Caballero, Patricia Rodríguez, Antonio Vivero, Guillermo Domínguez, a pelota está no vosso tellado. Exercede as vosas responsabilidades ou deixade os vosos cargos a quen queira traballar en prol do servicio e da cidade. E os bombeiros de outros servicios que están hoxe aquí con nós, queremos pechar este acto mostrando a nosa admiración e respecto por Sergio, compañeiro, o que Vigo debe facer un recoñecemento á altura da súa perda, a súa valía e a súa entrega. Nestes intres, prego vos un minuto de silencio polo pasamento do noso compañeiro Sergio Saldés en acto de servicio.
agradecimiento infinito de parte de todos por estar aquí loitando por un servicio que será siempre vosso. Gracias. ¡Gracias! ¡Caballero asesino! ¡Fuera, caballero!